Mañá do martes, día 2 de abril, sentímonos moi, pero que moi afortunados de poder contar contigo, Xesús, precisamente porque hoxe anulouse a cita que tiñamos con Ana Carrasco Conde por cuestións de saúde. Non podemos máis que reiterar as gracias por asumir este reto, a verdade que en 24 horas, bueno, pois logramos convencelo, logramos traelo aquí, como o señor sempre está preparado, pois finalmente aceptou o reto de asumir esta responsabilidade, non? De aceptar a ponencia da mañán, que sabedes que teñen máis carga filosófica con respecto ás da tarde, que se centran en Galicia, e ás da noite, que teñen un carácter centrado na actualidade. Pois iso, en menos de 24 horas viuse na urxencia de prepararse para esta conferencia. Sabemos que o seu traballo de investigación é profundo e exhaustivo, polo que, a pesar de roubarlle o sono, sabemos que isto vai valer a pena. Moitas gracias, reitero, pola túa colaboración e por asumir este reto. Para nós é un placer contar con Xesús Vázquez Méndez, que naceu en Baracaldo en 1963. É licenciado en Filosofía e Ciencias da Educación, na sección de Filosofía, pola Universidade de Santiago de Compostela. É profesor de ensino secundario. Impartiu nos seus primeiros anos docencia no Colexio Manuel Peleteiro e dende hai moitísimos máis no IES de Foz. Produto desta labor, colaborou como coautor dun texto, dun libro de texto de filosofía de bacharelato, de primeiro bacharelato, publicado pola editorial Galaxia no 99, xunto con Pepe Cabido e Xesús Xulleiro. Adicou moitos anos a formar un grupo de traballo de preparacións para profesores opositores, polo que a meirande parte dos profesores de Galicia tamén lle dan as gracias por a súa labor inestimable, abríndolle as portas á docencia. Se algo bo tivo a pandemia, se é que algo bo tivo, é que nos paralizou e a Xesús o paralizou para ben, por supostísimo, non? Permitíndolle tempo para pensar. En o caso de Xesús, para gozar de tempo suficiente para ordear as múltiples notas que ten, porque non para, ten un mogollón de escritos inéditos. Pois neste tempo de parálise, puido ordenar todas as notas que finalmente acadaron forma de libro. O libro que se titula A cuestión Política na persoa e no pensamento de Martin Heidegger, editado por Laio Bento. Ten multitude, como vos decía, de textos inéditos. De feito, nas comunicacións deste ano, que tedes a vosa disposición e que xa vos entregamos onte, podedes ver a referencia a todos estes textos. E, bueno, sin máis, reiterar as gracias por estar aquí, asumindo o reto, bueno, pois de defender esta ponencia para abrirnos o noso coñecemento á figura de Heidegger no tempo. Vale. Moitas grazas, Ana. Ben, quero agradecer a Aula Castelao, a todos os seus integrantes, o placer que me supón, non, poder estar hoxe aquí. Tamén teño que dicir que o meu lugar natural é aí, e non aquí, non? Entón eu identifico máis coas persoas que teño aquí agora adiante que coas que se suben aquí, non? Para min isto é unha responsabilidade enorme, dada a situación, pois bueno, eu gustoso aceptei, non, esta invitación e aquí estou. Non dispuxen, como acaban de mencionar, de moito tempo, ningún tempo, en realidad, para sopesar, non, as cousas que ia dicir. Entón, vou me limitar un pouco a seguir un guión que xa está, non, como dicía Ana, no, nas comunicacións que, do librillo, non, que publica a Aula Castelao de Filosofía. Non. Vou tratar sobre a noción, o concepto de tempo, a idea de tempo, non? Os tópicos principais, non, sobre a idea de tempo ao longo da historia na filosofía, parcialmente con precaución tamén na física.
Vale. A noción de tempo é algo que estamos, o concepto, a idea que estamos empregando todos habitualmente, non? O tempo non pasa por ti, canto tempo hai que non te vexo, non? Non chego a tempo, é unha palabra que constantemente estamos empregando, non? Pero que usamos, pero non a definición, iso pasa con todas as palabras, non? Usámolas, pero non pensamos na súa definición, ou en todo caso teñen un significado, non? Como dicía un filósofo, como uso, non? Ou outro, a célebre frase de Agostinho de Hipona, non? Que dicía, se me preguntan que o tempo, non? Non o sei, pero se non me preguntan, sí que o sei, non? É como algo enigmático. Bueno, ao longo da historia da filosofía, a meirande parte dos filósofos, non todos, pero trataron sobre a cuestión do tempo, pero non fixeron dela a un tema nuclear, central do seu pensamento. Tal vez, non? Isto non cambia ata o século, finais do XIX, século XX, non? Con Bergson, filósofo francés, non? Heidegger, un filósofo alemán, non? Que converten o concepto precisamente en central do seu pensamento e o consideran tamén central na metafísica, incluso naqueles pensadores nos que subreticiamente estaba actuando sin eles ser plenamente conscientes de que guiaba todos os seus pensamentos, non? A primeira vista, todos podríamos pensar, non, que é fácil, doado definir o tempo, non? A asociación inmediata que temos todos cando pensamos no tempo, non, en pensar en minutos, horas, meses, etc., non? E se preguntamos a alguén que é un minuto, que é unha hora, pois o normal é que digamos o que miden os reloxos, non? O que temos aquí, non? Ou que é un mes, que é un ano, que é un século, pois calquera resposta, nós tamén podemos pensar en marcadores como calendarios, cadros cronolóxicos, non? Que no fondo son tamén medidores, igual que un reloxo, non? Marcadores do tempo. Pero contra esta resposta, non? Prevéñenos os filósofos que mencionei, tanto Bergson como Heidegger, non? Que non é simple, non é tan simple a cuestión do tempo. O filósofo alemán Kant, solo mencionar agora isto aquí, distinguía entre intuicións e conceptos, non? Bergson, por exemplo, dice que o pensamento conceptual, o razoamento lóxico, non? Que é o que nos desenvolvemos moi a menudo, e a filosofía desenvolvese principalmente, non? No razoamento lóxico, no pensamento conceptual, non é incapaz de describir, de atrapar, de decir o que é o tempo, non? O tempo parece ser máis ben é máis unha intuición que un concepto, non? Era tamén Kant dirá que o tempo é unha intuición e non un concepto, non? Isto Bergson sigue, digamos, a Kant, vale? A veces fala Bergson de unha especie de simpatía intelectual, non? O sea, referéndose á intuición, é algo así como unha operación de coñecemento na que non hai ninguna distancia entre o suxeito que coñece, o individuo que coñece, e o obxecto, a cousa que é coñecida, senón que o suxeito impregnase, non, do obxecto, fúndense nunha unidade, e pensa a persoa que esa é a maneira de acceder ás cousas mesmas, como verdadeiramente, realmente son, sin establecer unha distancia, non, entre as representacións do suxeito e o obxecto, porque en esa distancia é imposible saber se hai unha adecuación, como pensaba a tradición, non? Tamén Heidegger criticará moito isto, non? Un problema metafísico fundamental do coñecemento, a que terceiro recurrimos para saber se hai concordancia entre as representacións e os obxectos. Se salvamos esta separación e a difusión, que era o que pensaba Bergson coa intuición, entonces o obxecto, a cousa, aparecerános tal como é, non? Realmente, vale. Pero bueno, volvamos á definición anterior de tempo, a básica, non? Como o que miden os reloxos. Temos aquí varios tipos de reloxos, dá igual o tipo de reloxos, non? Normalmente en todo reloxo hai involucrado un movimento, non?
E observando ese movimento, se pensamos no reloxo analóxico, no, o movimento das agullas, nos observamos o tempo, ou eso creemos, non? Que observamos o paso do tempo. E iso é correcto. Pero a cuestión é que non todo movimento nos reproduce o tempo. Eu, cando estou aquí gesticulando, movendo os brazos, este movimento, aí non observamos o tempo, non? Cando vemos na rúa os coches movéndose, tampouco observamos o tempo. Que ten o movimento do reloxo para que aí vexamos o tempo? E cando eu movo o brazo, aquí non vexamos o tempo, non? Ben, se trata de movimentos, pero nun caso asociamos ao tempo ese movimento e nosotros non. Bueno, a resposta sinxela, habitual, non? No caso dos reloxos ten que ver cos números, con algún indicador, unha sucesión de posicións, non? E ademais coa uniformidade ou regularidade do movimento, no que as posicións se van repetindo, non? Desde un inicio, un final, e volve a empezar, e así podría ser infinitamente, non? E esa regularidade e esa infinitude, non? É o que de alguna maneira está, e as posicións sempre uniformes, non? Son as que están marcando o paso do tempo. Ben, en que esta resposta fose correcta, que cando nos observamos un reloxo estamos aí vendo o tempo, eso indica, daría en todo caso tamén a razón a Kant ou a Bergson, porque vemos, a visión é unha intuición, non é un concepto. Nos o que vemos é un movimento. Somos nosos que asociamos ese movimento ao tempo. O tempo non o vemos, non? Por eso, cando pasa o coche movéndose, non estamos vendo o tempo. É dicir, aquí algo máis co simple movimento, a uniformidade e a regularidade, non? Pero nos poderíamos ir ainda alén disto, non? Pechamos os ollos, non vemos ningún movimento, pero o tempo non cesa, non? O tempo sigue pasando, non? E, digamos, no interior da nosa conciencia, non? Da nosa mente, sigue transcurrindo, non? Ese paso temporal. Pero isto, se nos pregunta, é que é iso que, cando estás pechando os ollos, esa sensación que tens, percepción psicolóxica de que sigue pasando o tempo, iso que é? Seríamos incapaces de dar unha resposta. Porque ese acceso psicolóxico ao tempo sigue sendo unha intuición, non é un concepto todavía, non é algo que podamos definir, non? Entonces sempre nos moveríamos aparentemente no plano da intuición, un plano íntimo, subjetivo, non? Privado, que non é transmitible públicamente aos demais, non? Ben, bueno, con esta intuición, con isto quero dicir é que na cuestión do tempo hai involucradas o que en filosofía se dice, creo que aquí hai rapaces de instituto, ¿no? Palabras estas, dúas cuestións, unha é ontolóxica e outra é noxeolóxica. Non ten que ver co que as cousas son e outra ten que ver con como coñecemos as cousas, ¿no? Aquí están presentes, ¿no? Estes dous planos. Ontolóxicamente, a pregunta é que é o tempo? Cal é a natureza do tempo? En que consiste o tempo? É algo objetivo, real, que está no reloxo, por exemplo, ¿no? Ou é algo mental, que está cando pechamos os ollos, non vemos ningún movimento, só está na nosa mente, ¿no? Que é a natureza do tempo? ¿No? Interior ou exterior, ¿no? Ou as dúas. A cuestión noxeolóxica é como coñecemos o tempo, mediante unha representación inmediata, unha intuición que non podemos explicar, razoar sobre ela, ou mediante un concepto sobre o que podemos argumentar, pensar e comunicarnos publicamente aos individuos. ¿No? Pois ben, temos aí, ¿no? Suscitada as dúas cuestións, non, que temos que tratar sobre o tempo, non? O coñecemento e a natureza, o coñecemento do tempo e a natureza do tempo. A historia da filosofía, dicen, non o digo eu, por se acaso, dicen os filósofos que antes mencionei, os contemporáneos, non? Sempre intentou conceptualizar o tempo, sempre intentou dar conta, se exceptuamos tal vez a Kant, non? Dar conta, pode haber algún caso máis por aí, dar conta, non? Do tempo desde un punto de vista conceptual, racional, non? Entón, vamos agora, vou facer agora aquí unha especie de resumen, non? Das principais etapas, non?
históricas, ¿no?, de como se foi vendo o tempo, ¿no? Son catro perspectivas, clasifiquei na seu así. Unha é a perspectiva metafísica, que se corresponde co mundo grego, a teolóxica, que se corresponde coa época medieval, e pois a perspectiva científica e psicolóxica, que aparece na modernidade, tamén xa na época contemporánea, ambas, as dúas, non? Ben, empezamos coa perspectiva metafísica do tempo, non? Co mundo grego. E aquí vou empezar con un autor moi coñecido, non, por todos, que é Platón, non? A primeira teoría que da maneira explícita, ¿no?, existe sobre o tempo, podría pensarse que un filósofo anterior, Anaximandro, unha sentencia célebre que ten, aí hai unha referencia, ¿no?, ao tempo, pero, bueno, unha maneira explícita, ¿no?, e un pouco máis desenvolvida, ¿no?, é a de Platón, ¿no?, no diálogo Timeo. E ele presenta a cuestión do tempo. E algo disto xa está na sentencia de Anaximandro, nun contexto de explicación cosmolóxico, ¿no?, este caso da orixen do cosmos, ¿no? Bueno, recurre a unha figura, ¿no?, mitolóxica ou fantástica, ¿no? Ele fala dun demiurgo, un arquitecto, ¿no?, posiblemente sea un recurso, non este pensando nunha realidade objetiva, da igual, en todo caso, ¿no?, un arquitecto de natureza divina, ¿no?, que a partir dunha materia, ¿no?, son máis ou menos, todos sabemos, a ver unha materia, forma o mundo, ¿no?, guiándose por un modelo perfecto, que se chama, ¿no?, mundo das ideas de Platón, ¿no? Ese mundo perfecto é un mundo onde non existe o cambio, non, dice él, e é un mundo eterno, ¿no? O sea, relaciona inmovilidade con eternidade, ¿no? E di que o demiurgo primeiro que será é a alma do mundo, como a psique, ¿no?, algo que lle faltaba ao cosmos, ¿no? E a través da alma, unha palabra psique que significa, entre outras cosas, movimento, actividade, dinamismo, ¿no? A través da psique proporcionalle un movimento ao cosmos e un movimento regular, ¿no?, movimento dos ceos, non, constantemente xirando sobre sí. E dice, antes non existían nin os días nin as noites, antes da creación do cosmos, da formación do cosmos, pero a partir dese momento sí que existen, é dicir, as horas, minutos, días e noites non existían no mundo perfecto, pero no mundo formado pasan a existir. E este movimento infinito do cosmos, sempre xirando sobre sí mesmo, non, unha célebre tamén definición di que a imaxe móvil da eternidade, ¿no? E a isto os humanos é o que lle chamamos tempo, dice, ¿no?, a esta representación en movimento de algo que en sí mesmo non ten movimento. Platón, non está isto claro, pero dá a impresión de que identifica tempo con movimento, movimento dos ceos. Se non hai movimento dos ceos, non hai tempo, é o mismo, ¿no? No fondo non son cousas diferentes, están creados conxuntamente, non hai un anterior e un despois, ¿no?, porque antes deso non existía ningún tempo, ¿no? Ben, na metafísica de Platón, en consecuencia, o que nunca cambia, o que permanece inmóvil, é o eterno, e eso é o auténticamente real, o verdadeiramente real. Palabra de metafísica habitual é o ser, ¿no?, eso se corresponde co ser, mentres que o movimento propiamente non pertence ao ser, pertence ao non ser. Podemos dicir que o eterno existe, e o movimento e o tempo que están asociados non existen, ¿no?, non son reais. Porque no movimento, que está unido ao tempo, de donde ven un movimento, xa non é, xa foi. Entón, se non é, non existe. Hacia onde se dirixe o futuro, aínda non é. Polo tanto, tampouco existe nin o pasado, que estamos pasado, nin futuro existen, só existe propiamente o presente, ¿no? Pero o presente, que sería o agora, ¿no?, o momento instante presente, que debería de ser,
Este tamén escórrese, non? Está constantemente fuxindo, escapándose, non? De modo que incluso o presente podemos dicir non existe. Non existe nin o pasado, nin o futuro, nin o presente. Dicir, o tempo e o temporal se identifica co non ser. E o inmóvil se identifica non co ser. Bueno, son conceptos habituales, non? En Platón. Podríamos dicir que ese célebre lema que hai ahora de vive o presente, non? Diría Platón, pues eso, non podes vivir o presente porque o presente non existe. Non, estás, non existes entonces, solo te dedicas a vivir o presente. Non? Desde o punto de vista platónico, a nosa existencia como seres vivos, non? Para él, compostos de alma e corpo, non? Como seres vivos, consiste nun constante desaparecer ata que finalmente nos desintegramos completamente no non ser. Non? Ben. Temos, bueno, distincións que non entro, non, en sobre para referirse á eternidade, as palabras que utiliza Platón, e para referirse ao tempo, non, en grego, aion, cronos, algunhas distincións que non sempre constante, non? E a sucesión día noite, non, que é o que nos marca o movimento do tempo infinitamente, non? As conclusións de Platón, por tanto, son estas: tempo igual a non ser, eternidade igual a ser, non? E movimento propiamente os integrantes do mismo pasado, presente e futuro non son, non? Vale, carecen de existencia. Bueno, esta é a idea sobre o tempo que habitualmente todos temos, non? Un continuo pasar sen nunca deterse, un movimento que non cesa, un cambio permanente, non? E esta é a concepción que va a estar presente en Aristóteles. O Aristóteles va a partir de aquí, saltamos o segundo filósofo grego, ¿no? Trata esta cuestión, básicamente un texto que se chama Física, outro que se chama Metafísica, é algo tamén ética a Nicómaco, ¿no? Pero principalmente nos dous primeiros que acabo de mencionar. Na física aparece unha definición que se fixo célebre, non, na historia da filosofía sobre o tempo, non, que o define como o número do movemento segundo o anterior e o posterior. O número do movemento segundo o anterior e o posterior. Eso é o tempo, non, dice Aristóteles. E pasa a desgranar, non, de alguna maneira, a explicar, non, en que consiste esta definición. Primeiro dice, e en isto é platónico, se non hai cambio, non hai tempo. É dicir, o tempo temos que asociálo ao cambio. Non? A primeira precisión. Pero, dice, non podemos identificar o cambio ou o movimento co tempo. Non? Os movimentos poden ser de diferentes velocidades, uns máis rápidos, outros máis lentos, pero todos fluyen nun mismo tempo. Non hai un tempo para cada movimento. Non? O tempo non aumenta co incremento da velocidade, nin disminuye, non? A reducirse a velocidade de algún obxecto en movimento. Veremos despois que con Einstein, non, coa física, esta idea cambia, non? Aquí Einstein non será aristotélico, non? Entonces, que é propiamente o tempo? E ele insiste, é o número, é dicir, cando nos contamos unha sucesión de agoras, de tal maneira que relacionamos un agora que xa foi, un antes, non, con un agora que aínda non é, pero que vai ser un despois, non? Cando, digamos, contamos esta sucesión de agoras que se dan entre un antes e un despois, por tanto, un anterior e un posterior, é cando estamos contando o tempo, non? Ainda que o movimento non é o tempo, a través, non, desta numeración sí que medimos o tempo. É dicir, o tempo, concluye, ten que ver co número, coa medida. Non? Se non hai medida, non hai tempo. Non? Insiste constantemente en isto. Pero el, cando fala do número, dice, hai
establece unha precisión, ¿no? Cando falamos do número, hai que distinguir entre o número que numera, o acto de numerar, ¿no? E aquelo, o número que é numerado, aquelo que é numerado, ¿no? Si ora conto aquí unha, dúas, tres, catro sillas, o que é numerado son as sillas, ¿no? E o número que numera son eu cando digo catro sillas, ¿no? O número está en mí, no meu contar, e está nas sillas que son catro, ¿no? Entón, fai esta distinción, estaríamos no plano, por un lado psicolóxico, e no outro no lado ontolóxico, real, ¿no? Objetivo, ¿no? Ben, cando numeramos o tempo, evidentemente non enumero sillas, estou numerando, ¿no? Outra cousa, estou numerando o movimento, ¿no? Pero ele insiste, que propiamente o que estou medindo cando numero o tempo en tanto que número, ¿no? Si non hai algo que medir, dice, non habería medida, polo tanto non habería tempo. Ten que ser algo o tempo, ten que haber algo, ¿no? Entón, volvamos á definición. Cando dice que, que o tempo número o momento conforme o anterior ou posterior, podíamos dicir que anterior e posterior son nocións temporais. O sea, isto é unha repetición, unha redundancia, non está aportando nada novo aquí Aristóteles, ¿no? Como se dixese que o tempo mide o tempo, ¿no? Para iso non avanzamos nada, ¿no? Ademais, se o miramos ben, será certo que non hai numeración sin algo que numerar, ¿no? Acaso, se nos pechamos os ollos e nos poñemos a contar sin máis un, dous, tres, catro, cinco, etc., que estou numerando aí, ¿no? Estou numerando, pero hai algo que estea unha cousa numerada. Se podría dicir, limítome a contar os números, aos números e a expresalos ordenadamente. Estou ordenando os propios números, ¿no? A sucesión ordenada dos números sería o que estou expresando, ¿no? E aí se sucede un agora, sempre e un despois. Inda que vexamos os números, por exemplo, un, dous, tres, catro, cinco, aí que os vemos á vez, ¿no? Os cinco, ou un está antes que o dous, o dous despois do un, ¿no? Así se pode dicir de todos os números. É dicir, hai un número que está antes e outro que está despois, e así os numeramos, segundo o que está antes, este sería o anterior na numeración, e o que está despois, ¿no? O que nos decimos posteriormente cando numeramos a outro, ¿no? Aí estamos, e cando estamos medindo o tempo. Da igual o que numere. Se eu numero sillas, evidentemente estou numerando sillas e non o tempo, pero na numeración das sillas está dando tamén unha sucesión de agoras, aínda que eu explícitamente non me estou referindo a esa sucesión, ¿no? O sea, sempre que conto, hai esa, digamos, sucesión de agoras conforme un antes e un despois. E cada un deles constitúe, según Aristóteles, cada un destes agoras constitúe o tempo, ¿no? O tempo final mide a cantidade de agoras que hai nun movimento, dice él. De maneira que o tempo é un fluir, un devir, un movimento, ¿no? Cando conto sillas, non estou explícitamente referíndome a sucesión de agoras, pero tamén está aí presente, ¿no? Sería outro plano que tamén que subyace, ¿no? Neste caso, ¿no? Ben, dice un día, dous días, tres días, é unha sucesión de agoras. Un día está antes, outro día está despois. Unha hora, dúas horas, tres horas, tamén unha sucesión de agoras, ¿no? Nos podíamos seguir dividindo, ¿no?, estas medidas hasta chegar a atrapar o momento, o instante preciso. Dicía, ese sí que sería o presente, ¿no? O instante, o agora mismo, ¿no? Ese sería a unidade, o agora, ¿no? Cada vez que estamos medindo tempo, estamos medindo instantes, ¿no? Sexa directamente ou indirectamente, ¿no? Pero aquí Aristóteles empieza a duvidar, ¿no? Porque dice, o instante, que é o instante? O instante non ten que ver nin co que pasou, o anterior, nin co posterior, o que vai a suceder. É xusto ese momento. Entón, se é xusto, este momento parece como se o instante estuvese inmóvil, ¿no? Que non ten pasado nin ten futuro. Entón, o instante fuxe do tempo, escápase do tempo. O instante xa non está no tempo.
E se os agora son instantes, que pasa? Que o tempo compónse de elementos que non son temporais. Isto sería absurdo, dice, non? O que non é, non pode non ser. Esa mentalidade está clara, non? Desde Parménides nun grego, non? Entón, existe que o instante é unidade mínima de tempo, pero hai que comprender ben en que consiste un instante. Un instante non se parece, empeza con analogías geométricas, a un punto, non? Senón que se parece, se queremos pensar espacialmente, a unha extensión, aínda que non é algo espacial, non? Senón que non consiste nun átomo de tempo, non? Non hai unha unidade temporal indivisible, que non este no presente ni no pasado, senón que é algo, en este caso, é algo inmóvil, non podería ser, non? Teníamos o paradoxo que dicía eu antes, non? Entón, sería unha extensión, pero unha longitude que se dá non espacialmente, dice el, senón temporalmente. Todo presente fai relación ao pasado como final e fai relación ao futuro como inicio, non? Entón, están involucrados en esa distancia temporal, está involucrada o tempo. El aí detense, non é capaz, veis a cousa, como dá como por definida, non? E pouco máis dice ao respecto neste punto. Non é moito máis explícito, non? A cuestión é que para medir o tempo, que movimento sería o idóneo? Aí sí que ele é máis explícito, non? Iso aparece tanto na física tamén como na metafísica, non? Entón, ele dice, está claro que o tempo é un movimento infinito. Entón, se temos que medir o tempo, temos que recurrir tamén a un movimento que sexa infinito. Por outra parte, ten que ser un movimento regular, uniforme, non? Non nos vale calquera movimento. O retilíneo non, porque é finito. Tú recorres un ida e volta nunha recta, chegas a un final finito, tens que volver para atrás, etc. En límites, non? Ten este momento que non teña ningún límite, iso sería o concepto de infinitude que ten el. Vale? Ten que ser regular, non? Un momento regular tampouco nos sirve, non? Entón, aquí recurre, no fondo, o que xa dixera Platón, non? O tempo que mide o primeiro dos ceos, non? Que serían as estrelas que están no borde do universo, do cosmos, non? Teñen un xiro sobre si mesmas, non? Unhas con respecto aos outras están fixas, pero sobre si mesmas todos os ceos xiran, non? Regular e uniformemente, non? Unha vez o día, e así se marca o día, o paso do día e a noite, non? Entón, propiamente o tempo é o que mide, non? O movimento circular do primeiro ceo ou do último ceo, como queiramos pensar, non? Que é infinito. E aí está involucrado tamén a psique do ser humano, non? A mente. A mente está medindo eso, que sería un elemento que estaría ausente en Platón, non? Pero Aristóteles non deixa de ser platónico, non? Porque unha vez que dice todo isto, introduce, non, a figura tamén coñecida, non, dun primeiro motor, que este sí que non se move, que é inmóvil e que ademais sin el ter movemento é a causa do movemento, e posto que non ten movemento e o tempo se asocia ao movemento, o primeiro motor non está no tempo, é eterno, ou se queremos falar sobre ele en términos temporales, eterno significa precisamente fora do tempo, non? De maneira que, resumindo, Aristóteles está manexando aquí, podíamos dir, dúas hasta tres modalidades do tempo, non? Que van ter moita influencia na filosofía posterior. O motor inmóvil é intemporal, o sea, fora do tempo, no sentido de eterno, como o mundo das ideas de Platón. Despois estaría o movimento infinito dos ceos, que non teñen en principio nin fin, non? Estamos falando non do intemporal, senón do, podemos dizer, o atemporal, no sentido de tempo infinito, non de tempo eterno, non? Un caso, eternidade como intemporal, en outro, eternidade, se queremos, como tempo infinito, non? Aristóteles dice que un semella ao outro, pero sin ser o mesmo, non? Porque podemos considerar os dous infinitos, non? Despois estaría a duración
temporal dos seres particulares. Por exemplo, nós que nacemos e morremos, serían tempos finitos. Pero estes tempos finitos danse dentro do marco do tempo infinito do mundo. Non serían máis que partes, ¿no?, dese tempo infinito. Posteriormente, Kant terá unha idea parecida, ¿no?, cando fale do tempo, ¿no?, sobre, incluso, podríamos decir, Newton, ¿no?, sobre algo subyace, ¿no?, desta idea. Bueno, pero Aristóteles non detén aquí, como dixía, o análisis do tempo, sino que introduce o elemento psicolóxico, ¿no?, nas súas dúbidas, e dice, bueno, en toda medición está involucrada, ele dice, unha psique, ¿no?, podríamos dicir unha inteligencia humana, ¿no?, un entendimento que o que mide. Entonces se pregunta Aristóteles, se non houvese algo que unha psique, ¿no?, unha inteligencia que me dice, por tanto, se non existise a alma, ¿no?, existiría o tempo. Entonces ele volve a vacilar, dice, ¿no?, se nadie mide, entonces non hai nada medido, si o medido o tempo, pero nadie mide o tempo, non existe, habría que dicir que o tempo non existe. Vale. Isto nos levaría a pensar que o tempo é algo plenamente psicolóxico, logo non ten nada que ver cunha realidade física. Pero ao mesmo tempo, Aristóteles, nas súas dúbidas, sempre dicir, bueno, pero, ainda que non houvese ningún alma capaz de medir, o movimento do cosmos seguiría estando aí. Entón, potencialmente, ¿no?, o tempo, ese movimento sería susceptible de ser medido. Entón, potencialmente, ese tempo todavía existiría, ainda que, podríamos dicir, unha tecnoloxía máis moderna, non chega a conciencia, ¿no?, de ningún ser que medite ou mida, pense ese tempo. Es decir, ao final, ele queda en unha indeterminación entre si é algo subjetivo, usando a terminoloxía moderna, ou algo objetivo, ou si son as dúas cousas á vez. ¿No? Dá un pouco a impresión de que Aristóteles quere dar a entender de que se necesitan as dúas. ¿No? Unha sin outra non evita a existencia, digamos, a inexistencia do movimento si que implica, a inmobilidade implica a non existencia do tempo. Pero a inexistencia da alma non implica, polo menos potencialmente, non, a inexistencia do tempo. En este sentido, eu clasificaría a Aristóteles máis nun plano realista, objetivo, non, que subjetivista, ou terminoloxía unha vez máis moderna, non, psicolóxico. Bueno, esta sería un pouco a perspectiva sobre o tempo no mundo grego e que vai ter moita influencia tamén no mundo medieval, non? Con relación, paso agora a perspectiva no mundo medieval. Bueno, entre, digamos, a concepción platónico-aristotélica e a concepción cristiá propiamente, hai un movimento filosófico que se conhece o neoplatonismo, ¿no?, espiritualmente ou mentalmente é grego, vale, pero que presenta unhas connotacións que en certa medida van facer afín, ¿no?, ao pensamento ou a teoloxía cristiá. A diferencia é moi básica. Tanto para Platón como para Aristóteles podemos dicir que existen dous principios, ¿no?: o mundo perfecto, un é perfecto, eterno, inmóvil, o principio da eternidade, ¿no?, e outro é imperfecto, ¿no?, a materia sobre a que actúa ese demiurgo, ¿no?, tamén fala a Aristóteles unha materia, ¿no?, indeterminada, ¿no?, como outro extremo entre o motor inmóvil, ¿no?, que na cima da realidade é a materia indeterminada, ¿no?, ¿no?, na escala inferior de toda a realidade, pero entre eles non hai, por así dicilo, influencias, ¿no?, recíprocas, vale. Estamos a falar de dous principios, un intemporal, o perfecto, e outro temporal, a materia asociada ao movimento, ¿no?, e ao tempo. Ben, o neoplatonismo, Plotino en concreto, ¿no?, sustitúe esta dualidade de principios para a existencia dun único principio, ¿no?, un único principio supremo, ¿no?, que para él ten características similares ao mundo perfecto de Platón e ao motor inmóvil que podemos quitar yo de inmóvil, pero ao motor inmóvil de Aristóteles, porque él non está no tempo, ese principio é eterno,
¿no? Solo que este principio se degrada y de él, de este principio, surge a materia y surge con o movimento y, por lo tanto, también o tempo. A idea de tempo e momento sigue asociada, ¿no? Ben, entonces, isto é importante. De dous principios pasamos a un único principio. Bueno, o cristianismo tamén está nesta idea mental da existencia dun único principio, non? Do que ser a partir do que surde todo o demais. O que introduce de novo o cristianismo é o concepto de creación desde ao nada ou a partir de a nada, non? A creación do mundo desde a nada. Na concepción do tempo non difire moito a teoloxía cristiá do que decían os neoplatónicos ou do que decía Aristóteles e tal, o mesmo Platón, non? Pero o concepto de creación sí que introduce uns problemas novos que non tiñan os gregos, non? Ou sobre os que non reflexionaron tan consciente explícitamente os gregos. Antes de que Deus crease o mundo, existía ou non existía o tempo, non? Isto é algo que os teólogos alexandrinos se cuestionaban. E o que Agostinho de Hipona, que xa mencionei antes, non? Daralle como unha resposta, non? Tamén que conocida, non? Que di, antes da creación do mundo non existía o tempo, non? Estaríamos no plano do perfecto, do que falaban os gregos, do mundo intemporal, non? E co o acto de creación, o propio acto de creación tampouco está no tempo. Nin Deus está no tempo, nin a creación está no tempo. E co acto de creación como resultado que surde o tempo, non? Ben, o problema que ahora se suscita, que tampouco suscitaba no mundo grego, ten que ver con que os cristiáns, Agostinho de Hipona, detrás del o resto, non consideran que en Deus están presentes no instante, a vez, todos os sucesos temporais do mundo, non? Tanto pasado como futuro, non? Isto leva a problemas que non eran propios do mundo grego, como o tema da presciencia, non? Da predestinación, non? De se hai liberdade ou todo está determinado, porque Deus xa sabe todo o que vai a pasar, pero, bueno, son temas que aquí a nosotros xa non nos interesaría, pero que estaría derivados desta concepción do tempo, non? Ese orixen, non? A maneira de ter como todos os sucesos do tempo nun instante comprimidos, non? En a mente divina. Bueno, é interesante aquí un pensador tamén romano, un boecio, non? Un texto que se fixo tamén moi leído na Idade Media, A Consolación da Filosofía, que nos permitiría un pouco englobar a idea que teñen os cristiáns sobre o tempo, non? E que é de orixen aristotélica, non? E Boecio fai esa pregunta: que é a eternidade, non? Aí na Consolación. E a definición que el dá, algo literalmente, a posesión total e simultánea dunha vida interminable, que ven a ser a concepción que ten Agostinho, non? De ese Deus que ten todos os instantes do tempo, non? Nun único agora. Digamos, os infinitos agora do tempo, en Deus, están todos presentes nun instante, non? Non se perde ningún, nin no onte, nin no que todavía non é, no futuro. Non? Están todos presentes. Non? Esa concepción grega do ser, non? O presente é o que existe, o real, non? O auténticamente real. Deus sería tamén o ser máximamente real. En cambio, os seres creados non estamos máis que nun agora. Nós estamos agora, podemos estar agora, pero só existimos no agora presente, nin no pasado, nin no futuro, nunca existimos, non? E incluso, dice Boecio, sin mencionalo, pero está, se o mundo fose infinito no tempo, está detrás Aristóteles, non? A tesis de Aristóteles, non? En movimento continuo, non? Dice, esta infinitude non é a mesma que a de Deus, porque o mundo só existe, igual que nós, no instante presente. Estaría en todos os infinitos agora, potencialmente pode chegar a estar en todos os infinitos agora, pero en cada momento só ten un agora. Existen un agora, non existen todos a vez en él, como si existen en Deus. Non? Entón, temos o tempo de Deus, que é o tempo da eternidade,
o mundo infinito no tempo que o mundo perpetuo, ¿no? E despois a finitude dos seres que nacemos e morremos, que nos consumimos, ¿no? Como todos sabemos, ¿vale? Bueno, vou ver un pouco. As teorías que acabo de mencionar, a grega e a medieval, teñen en común que relacionan tempo e movimento. E isto é algo que va a quedar e que está presente todavía, non? Nas nosas mentes, en todas, creo, en todas as nosas mentes. Por outro lado, a alternancia día e noite, podemoslo prolongar como queiramos, semanas, meses, ou reducirlo a horas, minutos, da igual, pero o criterio sempre é alternancia día e noite, non? O sirio, por tanto, o sirio diario dos ceos é o criterio temporal de referencia, non? Iso a partir de aí, que é como se mide o tempo, non? É certo que les duvidaban sobre se algo subjetivo, objetivo, o tempo, eso está en Aristóteles, está incluso en Plotino, está tamén en Agostinho de Hipona, pero bueno, eles suscitan a cuestión do tempo, aí se ven involucrados o ámbito da física, a cosmoloxía, a filosofía da natureza, o ámbito da metafísica, o eterno, ¿no? O da teoloxía, ¿no? Se o consideran de maneira cristiá, ¿no? Pero podemos dicir que aquí o que prevalece é a perspectiva metafísica teolóxica, ¿no? Ou a eternidade sempre presente. Isto é o que mide todas as súas concepcións filosóficas, ¿no? Ou a repercutir en todos os planos, ¿no? Da súa construcción filosófica. A modernidade va a traer, vou a dar un salto, ¿no? Época moderna, hablando convencionalmente, supón un cambio, ¿no? Un cambio de mentalidade. E agora a idea de tempo vais a recluir principalmente, non exclusivamente, pero principalmente na física. Certo que o plano teolóxico ainda ten algunha subsistencia, por exemplo, incluso en físico como Newton, non? Aí ten algunha presencia. Pero bueno, o que domina, ¿no? É a perspectiva física desde o ámbito da ciencia. En cambio, no plano da filosofía, o que vai a dominar é a perspectiva psicolóxica. En todo caso, o que se perde, por así dicilo, sería a perspectiva realista e objetiva ou ten menos forza que tiña na antigüedade, non? Entón, vou agora falar desta perspectiva física e filosófica na modernidade, en o mundo contemporáneo, de maneira limitada, xa digo, e con precaución, sobre todo na física, ¿no? Continuación. Empezamos coa física, con Newton. Todo isto que digo está no plano, ¿no? Do que os físicos chaman o movimento retilíneo uniforme, ¿no? Un movimento de velocidade constante, ¿no? Entonces, Newton distingue entre tempo absoluto, tempo relativo. O tempo absoluto non o podemos medir, dice, non o podemos percibir, porque é independente de calquera fenómeno físico. Pero hai, non? Dice, non o podemos ver, pero existe, está aí, non? Ainda que non teña ninguna relación con ningún fenómeno externo. Ademais, o tempo absoluto estaría o tempo relativo, que é o que medimos ou comparalo con algún movimento físico, algún proceso físico regular, non? Que sexa periódico, non? Regular, constante, como o movimento da Terra ao redor do seu eixo, non? Pero Newton tamén é consciente de que no cosmos todo movimento é relativo, non existe un movimento absoluto, ou polo menos nós non podemos, o ser humano, coas súas medicións, observacións, empíricamente non pode ter ninguna constancia dun tempo absoluto, ¿no? Hasta o momento regular dos ceos non é tan regular. No século, na época de Newton, xa era consciente, ¿no? Desas pequenas variacións, ¿no? Os gregos pensaban que era perfectamente regular e uniforme, ¿no? O momento dos ceos. Non é así, ¿no? Sempre hai que tomar un punto de referencia, o que está fixo o movimento é convencional, porque no universo todo estaría en movimento, ¿no? Se o queremos pensar en términos de causalidade, para Aristóteles, ¿no? Todo o que se move é movido por algo, ¿no? Porque contempla o reposo, a eternidade, sempre como perfecto, ¿no?
Si un espíritu mental para Newton sería todo que se para es parado por algo, si no estaría todo en movimiento, ¿no? Entonces, con relación a otra cosa que nos consideramos fija, ¿no? Es una convención, o qué fijo. Por lo tanto, no hay ningún momento que nos permita medir el tiempo absoluto. Desde un punto de vista físico, operativo, matemático, solo podemos medir un tiempo relativo que único que funciona en la física. Para eles, o outro como unha abstracción teórica indemostrable empíricamente, ¿no? Incluso Newton chega a falar deste tempo absoluto en términos teolóxicos, ¿no? Como un sentido divino, ¿no? De maneira que a distinción de Newton entre tempo absoluto e tempo relativo, hai quen di que hai unha reminiscencia, está aí de alguna maneira a distinción entre o eterno e o temporal dos antigos, ¿no? O tempo absoluto sería como que está en términos de antiga, que non podemos ver, algo metafísico, ¿no? Algo un físico do século XIX, Ernst Mach, dicía ya Newton que ese tempo absoluto eso é metafísica, a metafísica dos antigos, non é física, ¿no? Hai que desbotar completamente esa idea por a científica falta de carga empírica, ¿no? Incluso podemos decir, contemporáneo de Newton, Leibniz, ¿no? Tamén ten moito recelo sobre a idea de tempo absoluto, ¿no? E considera que o tempo sempre un orden ou sucesión de eventos que podemos observar e medir, ¿no? Bueno, se nos eliminamos o tempo absoluto e nos quedamos só co tempo relativo, que é o que tendeu de feito a física, entonces son as matemáticas o que están decidindo, ¿no? O que o tempo, ¿no? A medida temporal. Ora, o patrón non é o metafísico, sino como a matemática. Pero os antigos, os clásicos, ¿no? Aristóteles mesmamente, xa, eles contemplaban que a matemática, de alguma maneira, estaba a medio camiño entre o mundo empírico, físico, cambiante, ¿no? O eterno e perfecto, ¿no? As matemáticas non cambian, ¿no? Teñen un estatus especial. Entonces, podemos adotar como criterio que si para os antigos o criterio fundamental de referencia cando falan do tempo é a eternidade, que se asocia a algo inmóvil e intemporal, a física moderna, se prescinde, así foi, non? Do tempo absoluto, recurre a algo atemporal, que tampouco cambia, porque as matemáticas, as medicións, os números, o plano, o mundo, non? O matemático é sempre o mesmo, non está sujeito a orixen e corrupción, non? Como se sucede aos seres físicos e materiais, non? Nos dous casos, por exemplo, estemos que algo intemporal ou atemporal o criterio de referencia, ¿no? Es decir, o real, o empírico, non é de momento, ¿no? O a idea central. En este sentido, aproxímase, con precaución digo isto, máis a unha concepción metafísica, ¿no? A física moderna, que a unha concepción realista e empirista. Vale. Ben, este modelo matemático vai a seguir funcionando, ¿no? Ainda no século XX na teoría especial da relatividade de Einstein, ¿no? Seguimos no plano do momento retilíneo uniforme, o momento uniforme, digamos, ¿no? Ben, pero no caso de la teoría da relatividade, os traballos teóricos, ¿no? de Einstein obrigaron a revisar os conceptos básicos da física, espazo, tempo e movimento, velocidade, ¿no? Einstein pregúntase tamén que entendemos por tempo, ¿no? E ele ofrece unha resposta que podemos considerar habitual, ¿no? Na historia. Dice, é o que marcan os números dun reloxo cando fixa a ocurrencia dun suceso, ¿no?
Si decimos o tren sai ás 8 en punto, estamos dicindo que cando as agullas do meu reloxo chegan ás 8, vai a ser cando sae o tren, non? É dicir, as medidas temporais dependen do fenómeno da simultaneidade. A saída do tren e as agullas nas 8 son fenómenos simultáneos, que se dan á vez. E así como nos, o problema da simultaneidade está na base, non, das medidas temporais. Experimentos que todos conocemos, non, por sentido común. Imaginemos unha tormenta, non, dous individuos que están encerrados na súa casa, que teñen uns reloxes sincronizados, previamente os sincronizaron, non ven nada, e que hai unha tormenta, non, ruidosa, estrondosa, un individuo está a 4 km, outro está a 14 km. Non? Produce o trono, preguntámoslle cada un deles no seu reloxo a que hora escoitou o son. Non? Entón, o individuo que está a 4 km, si cálculo grosso modo, non? Si o son recorre unha distancia, non, de 3, de un kilómetro cada 3 segundos, non? Imaginemos que nos dice, eu escoitei cando a 6 o ruido, o son, non? E o individuo, outro individuo, o individuo I, estero X, non? Dirá, pois eu a 6:30. Non se poñen de acordo. Os seus reloxos marcan horas diferentes, non? Sobre o momento en que se produciu ese ruido, ese son, non? E non, é imposible que se poñan de acordo nos seus reloxos, con respecto cando foi a simultáneo o oído do son co que marcan os reloxos. Aí nunca pode haber simultaneidade entre ambos, porque a distancia que hai entre eles condiciona as súas medidas do tempo, non? Dice Einstein. E non é que todos sabemos que un se equivoque e outro estea no certo, non? Os dous están no certo, non? Cada un escoito o ruido no momento ese que lle marca o seu reloxo. Pero isto podría dicir, eu sabía tamén, Newton, claro. Habería formas dentro da física de buscar reducir esta anomalía, ¿no? Porque saben en que consiste propiamente. Pero este va a dar un paso ainda, ¿no? Alén disto, e dirá, non só o espazo condiciona a medida do tempo, ¿no? Sino tamén a velocidade condiciona a medida do tempo, algo que Aristóteles decía que non. Velocidades diferentes sempre se producen, non, no mesmo tempo. O tempo é o mesmo, é un fluxo continuo, non, para todos os fenómenos, non, da natureza. A ver, pensemos agora dous fenómenos, A e B. Son focos que se encenden, non, haz luminosos, non, e dous individuos, non, o individuo 1, que está a mesma distancia tanto de A como de B e está nun sistema inmóvil. A, B e o individuo, con respecto a eles, ¿no? Ustedes somos aquí, están quietos, non se moven, ¿no? E, en paralelo, ese sistema inmóvil, hai un individuo 2 que vea nun vehículo, o vehículo C, ¿no? Viaxando pues, o 50% da velocidade da luz ou máis rápido, canto máis, mellor, ¿no? Para este fenómeno, non? Entón, tanto o individuo 1 como o individuo 2 no seu campo visual teñen presente tanto o fenómeno A como o fenómeno B. Podemos dicir que os poden ver sin ter que andar teoría, digamos, non hai ningún obstáculo, non? Están os dous presentes no seu campo visual. E un ten un botón, non, que pode apretar e cando ele o apreta encenden xa vez os focos A e B simultaneamente, non? E entón un decide que vai a pulsar o botón cando C pasa xusto a súa altura. Non? Podemos decir que cando A, un está a mesma distancia de B, e C tamén, el estará, desde o seu punto de vista, a mesma distancia tanto de A como de B. Non? De cando pasa a altura, encende o botón. Non? Entón, que verían o individuo 1 e o individuo 2? Un vería que A e B se encenden os dous ao mesmo tempo. En cambio, C nunca vería isto. Nunca se encenderían A e B ao mesmo tempo. Porque a esta velocidade, cando el pulsa o botón, a luz, que é a forma de transmisión máis rápida que existe, non? Dunha información, non hai nada que se xa máis veloz
que a luz. Entonces no se podía hacer o experimento con nada más preciso que eso, ¿no? Cando un pulso o botón, a luz tanto da como ten que recorrer unha distancia, que para un sempre é a mesma nos dous casos, pero cesa andivo un pouco, ¿no? A esa velocidade xa avanzou algo de tal maneira que cando chegue a luz, a distancia de C a B é menor que de A a C. De maneira que el chega ya antes B, ve primeiro o fenómeno B e despois vai a ver o fenómeno A. O outro veos ao mesmo tempo. E, en realidad, a secuencia é a seguinte. Primeiro C ve B, despois un B A e B, e despois C ve A. Non? É a secuencia que... Sí. E se eles non teñen os seus reloxos sincronizados previamente, non hai maneira de que estes individuos pudesen sincronizar os reloxos entre sí. É dicir, o fenómeno da simultaneidade non é absoluto, tamén é relativo e depende do estado de movimento, non? Ou do, no que se atope o individuo que mide. E tampouco é que un acerte e outro se equivoque, porque en realidad tamén o individuo nos consideramos lo que está nun sistema imóvil, pero porque é unha convención. En realidad podíamos considerarlo ao revés, que quen se move é todo o sistema un A, B, ¿no? E quen está quieto é C. Ou, ¿no? Os resultados veñen a ser os mesmos. ¿No? Non depende, o sea, non hai un criterio universal e absoluto de simultaneidade. Se o tempo depende do fenómeno da simultaneidade, entonces o tempo é relativo. Non hai un tempo absoluto porque non, estou reiterando, non hai unha simultaneidade común para todos os individuos que miden cando están en sistemas de movimento diferentes. ¿No? Bueno, isto non vou entrar aquí en isto. Parece ser que ten certos paradoxos, non? Todo isto, que o tempo pasa, non? De maneira diferente, individuos cando se moven a velocidades próximas á luz, non? Teóricamente, non? O tempo iría máis lento que con relación a un individuo, facemos unha nave que sale daqui e vai a velocidade da luz, o tempo do individuo que vai na nave, non? Corre máis, comprímese máis lentamente para o individuo que quedamos aquí, non? Que correría máis deprisa, nos envelleceríamos antes que eles. Non? Se eles volvesen, que quere dicir? Que non seríamos moi bellos, eles serían moi novos. O mellor eu teño un fillo, eu sou maior que o meu fillo, se ele van na nave, cando volo, o mellor eu sou un bello, ao revés. Non? Eu salgo na nave, que son máis bello que él, pero cando volo, supoñamos que estamos vivos, ele é máis bello que a mí, eu son máis novo que él, como a película esta de Interestelar, non? Ou algo así. Eso, hasta donde eu sei, empíricamente nunca se podría comprobar. Non? Todo isto é unha conclusión, non? Que teñamos físicos no plano matemático, de acordo coas ecuacións que eles utilizan, non? Que lles permiten medir o tempo desde un sistema de movimento a outro sistema de movimento, que xa non serían as matemáticas de Newton, non? Que non servirían. Para Newton, teño que dicir, desde o punto de vista de física de Newton, tanto individuo 1 como individuo 2, no caso que acabo de dicir, terían que chegar ás mesmas medidas. Pero, según a física de relatividade, iso non é así, iso é imposible, nunca poden chegar ás mesmas medidas, vale? Terían que chegar ás mesmas medidas, según Newton, porque hai un tempo absoluto, non? Que está sempre aí de fondo. Non? Na súa concepción da física estaría actuando. O experimento que dicía, parece ser que si se volven outra vez a xuntar, os tempos volverían, tampouco se pode comprobar empíricamente, a converxer. Non? Tal maneira que non habería esa distancia temporal, habría, un lado se dilata pero despois volve a contraerse, non? Cando volven ao mesmo sistema e os dous entran ao mesmo sistema, ou un se aproxima ao sistema do outro ou un volve ao sistema de partida, non? E isto só se produciría además a altas velocidades, non? Como serían as velocidades próximas á luz, porque senón as diferenzas producense pero son irrelevantes, non? Totalmente imperceptibles, dim. Bueno, desde un punto de vista físico, se exceptuamos a hipótese do tempo absoluto, o tempo, ao final, tamén está involucrado, relacionado con algún tipo de movimento. Se xa físico, químico, biolóxico, da igual, non?
Os reloxos tamén, dá igual do tipo que sexa, sempre representan o tempo por medio dun movimento. Un movimento que nós podemos percibir e que asociamos ao tempo, pero como dicía Aristóteles, cando vemos moverse, cando, bueno, vemos un movimento, neste caso, as agullas dun reloxo, non? Poñamos por caso, vemos un movimento, non vemos o tempo. É a nosa mente a que interpreta, non? Ese cambio en termos de fluxo temporal. Entón, o problema suscitado por Aristóteles sigue vixente. Ao final, o tempo é algo subxetivo ou obxetivo? Está no movimento ou está solo na mente ou está nos dous? Heidegger, non? Dicía que se eu estou mirando un reloxo, non? Digo, vexe o tempo. Pero se coxe ese reloxo e o meto no bolsillo, que estou metendo o tempo no bolsillo? Dice, non, estou metendo o reloxo no bolsillo. O tempo non estou metendo no bolsillo. Dice, o tempo non está aí no reloxo. Non, non é ese o lugar onde se atopa o tempo. Non? Vayamos agora a perspectiva filosófica, que se centrou sobre todo na modernidade no plano psicolóxico. Plano, actualmente xa non é así, pero que en ese momento estaba reservado fundamentalmente a filosofía. Bueno, aí vemos ese, ¿no? Un reloxo en movimento. Vemos un movimento, pero para nos ese momento podría, va moi rápido, podría marcar o tempo, non? Mentras que outros movimentos non. Pero se ora non, o tempo non desapareceu, porque desapareceu, non? O movimento sigue estando, como quen dice, aí. Vale. Partamos unha vez máis de Aristóteles. A distinción entre o que é numerado sería o plano objetivo da numeración, aquilo que numeramos, e o entendemento que numera, o plano, digamos, subjetivo, psicolóxico, ¿no? Mental, da numeración. Él dice que si ninguén numerase, non habría nada numerado, non existiría o tempo. Ao mesmo tempo, sin movimento, non existe o tempo. Él non se decide claramente por ningún dos dous factores con exclusión do outro. Agostinho de Hipona xa suscitou esta dúbida, non? E foi un pouquinho, avanzou un pouco máis que Aristóteles, introducindo as nocións de recordo e espera, non? Que serían a maneira como existe no tempo, pero na alma, non? Como recordo do pasado, espera do que vai acontecer do futuro. O mesmo Aristóteles, el suscitaba se aporías, non, con relación ao tempo, porque dice, un todo teñen que existir todas as súas partes, porque se non existe ninguna parte, non existe o todo, e incluso se falta alguna das súas partes, tampouco temos o todo. E se o tempo, o pasado non existe, o futuro non existe, só existe o presente, faltan as partes, entonces non temos o todo do tempo. O tempo, ao final, parece ser que non hai tempo. Iso levaríanos a dizer que non, como tal, o tempo non existe. Agostinho, digamos, resolve isto dicindo existe na alma. É dicir, donde propiamente, non? Donde integralmente, non? Se dá a secuencia pasado, presente e futuro, nunha maneira que non está en ningún outro sitio, é na alma. Pero se parece que o reduce a un plano psicolóxico, por tanto, pero tampouco dice máis o respecto, vale. Esta explicación subjetivista psicolóxica va a ter máis presenza na modernidade con Leibniz e tamén con Kant. Di Kant: nin o tempo, nin o espazo son realidades exteriores que existan objetivamente, non? Tentando unha terminoloxía determinada, fora da conciencia. Non son cousas que estén aí, son representacións mentais a través das que a conciencia coñece as cousas. El fala de dous tipos de representacións, as mencionei antes, intuicións e conceptos. As intuicións
refírense de maneira inmediata ao seto. Todo o seto que vemos nos agora é, tecnoloxía kantiana, viso esta botella de agua, é unha intuición, non? Unha visión da botella de agua. Viso unha silla, a visión da silla, da cadeira, non? É unha intuición. Os conceptos son, non se refiren de maneira inmediata a un objeto concreto singular, son representacións xerais. Silla é un concepto, cadeira, que sirve para moitas objetos singulares que eu poda intuir, ver, non? Diferentes, porque teñen algunha característica común que a nosa mente é a que pensa, que conceptualiza, non? E englobamos todos os objetos baixo a noción de cadeira. Bueno, isto é algo que xa estaba tamén na tradición filosófica. O novedoso de Kant reside en que el di que a intuición pode ser empírica ou pura. A visión da cadeira é unha intuición empírica, ou a botella de auga. Pero o tempo non é unha intuición, dirá, igual que o espazo. Pero non son considerados en sí mismo, non son intuicións empíricas, senón que son intuicións puras. É dicir, vemos a cadeira, vemos a botella, non vemos nin o espazo, nin vemos o tempo. Por lo tanto, non é algo empírico, non é algo intuitivo, non é unha representación concreta dun obxecto. Son estruturas coas que a mente, de alguna maneira, ordena información sensible, intuída, non? Recibida, a través da, reuniéndoa na percepción do obxecto que designamos cadeira, botella, etc. Bueno, intuicións puras, polo tanto, non sensibles, non relacionadas cos sentidos. Intuicións porque non son representacións abstractas, pero ao mesmo tempo non son representacións sensibles, por iso puras. As características, dice el primeiro, cabe dicir, non son datos empíricos. Ninguna propiedade dos objetos nos pode dar unha información sobre o que é o espazo e o tempo. Son estruturas subjetivas, mentais. Kant emprega a expresión trascendental para designar ese tipo de estruturas. Ainda que non sexa a intención de Kant un sentido máis, entendo, máis comprensible, ainda que non é fiel, non? A intención kantiana, pode, eu chamo ya aquí como algo psicolóxico ou algo mental, subjetivo. Todos os datos da experiencia externa, todas as nosas sensacións de Kant dánsenos como unha sucesión temporal na nosa mente, detrás do outro, do outro, do outro. Entón, a forma desta sucesión, a pura forma desta sucesión, dá igual a experiencia que sexa, non? Eso é o tempo e iso é previo, anterior a calquera experiencia, non? É a maneira que ten a nosa mente de organizar, non? De percibir os estados mentais. Por outra banda, o tempo non é un concepto, non hai moitos tempos, igual que hai moitas cadeiras, non? Diferentes. Hai un único tempo. Podemos dividirlo en partes, pero hai partes dun único tempo. Ben, que o tempo sexa subjetivo mental non quere dicir para Kant que sexa algo arbitrario, que o nosa capricho podemos alterar mentalmente, ou polo menos, isto non é completamente exacto. Kant establece unha distinción entre o que é ideal en sentido trascendental, que ademais pode ter realidade empírica. Entón, o tempo manifestase como un enlace necesario de percepcións con forma diferentes modalidades do tempo. É importante aquí a relación causal, non? Dice Kant. En toda experiencia da natureza, sempre observamos un fenómeno se sucede a outro fenómeno. De tal maneira, co anterior é a causa e o posterior é efecto. E non pode, o efecto non pode retroceder cara atrás. É dicir, a nosa percepción externa dos fenómenos dase como unha relación causal na que un é causa e outro efecto. De maneira que o concepto causa-efecto é o que está guiando a nosa concepción do tempo na experiencia sensible. E, en este sentido, o tempo vai nunha única dirección, sentido. Non? Va da causa sempre ao efecto, non é reversible. Por lo tanto, non podría ser posible un experimento temporal, volver atrás no tempo, desde un punto de vista fenoménico, físico. Non? Outra cosa sería a imaginación. Non? A imaginación sí que podría revertir o tempo.
pero bueno, estaríamos nun plano que non un planto no mundo dos fenómenos da ciencia, etc. Non? Aí sí que sería totalmente imposible. Bueno, non sigo por este punto, non? Se alguén lle interesase o de como fala Kant desto, non? Hai un apartado na crítica da razón pura que se chama Analoxías da experiencia, non? A sección terceira, que é donde ele cubre un pouco sobre estas distincións, non? Os conceptos de causa, de sustancia, de reciprocidade, como actúan, non? No tempo. Curioso, o concepto de reciprocidade actúa na noción do tempo, non xa de simultaneidade que é a que va a estudiar, que interesará precisamente a Einstein, non? Como a base na cuestión do tempo. Bueno, podemos ahora, dando unha mirada de conxunto a todo isto. Todo isto, Bersón, un dos filósofos que mencionaba ao principio, ¿no? Di que toda a tradición filosófica está manexando dous conceptos de tempo. Un tempo físico, objetivo, o dos reloxos, o momento dos ceos, etc. E un tempo psicolóxico, ¿no? Interior, interno da conciencia. El chamalle tempo físico, duración o da conciencia. Él dice toda a tradición filosófica e nos culturalmente levámonos pola idea do tempo físico, non? Do tempo exterior, pero ese non é o que di a verdade sobre como é o tempo, non? O que realmente nos informa da realidade do tempo sería o tempo interior, o tempo da conciencia, que é o que capta o tempo como fluxo, non como posicións que suceden, posición, senón un fluir que non ten posicións, un mero fluir, que isto sería, en isto consistiría a duración. Por eso, o tempo físico, todos os momentos son iguais, pero no tempo psicolóxico mental, os tempos son totalmente diferentes, non todos cualitativamente son distintos. Na miña biografía, hai momentos dos que me lembro, que son significativos, outros dos que non me lembro, ou que me lembro menos, que son pouco significativos. Do punto de vista da física, non hai distinción entre un minuto e outro minuto. Todos os minutos, non? O tempo externo, serían iguais, por eso a veces o tempo va máis rápido, máis lento, esos son tempos interiores e non exteriores. Entón, habría que tratar de mergullarse un dentro da súa propia conciencia, entrar nesa sucesión e eso que nos diría realmente que o tempo, o sea, decántase pola perspectiva psicolóxica claramente. Nada máis, moitas grazas por escoitarme. O afónico de todos, sí. Gracias. Muchísimas gracias, Jesús Vázquez. Nos vemos dentro de media hora. Podemos continuar co tempo de preguntas, ¿vale? Un descansiño agora.